Para este proxecto que engloba a maioría electoral reflectida nas urnas nas eleccións municipales do pasado 23, apoiamos en varias evidencias que queremos poñer de manifesto neste texto de moción de censura contra o alcalde do Concello de Ribeira, don Luis Antonio Pérez de Barral. Don Manuel González López. No actual sistema electoral regulado na Lei Orgánica de Réxime Xeral, a moción de censura queda perfectamente definida, indicando que o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura e que esta deberá ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da Corporación Municipal. Polo que a propia lei deixa claro que o noso sistema é un sistema de maiorías, contando os grupos asinantes coa maioría necesaria para levar a bo porto dita tarefa. Non só contamos coa maioría de concelleiros e concelleiras, senón que contamos coa maioría de votos emitidos nas anteditas eleccións, coa maioría de votos emitidos nas anteditas eleccións. A suma de votos dos dous grupos asinantes é de 1968, correspondentes a outros tantos veciños e veciñas que confiaron nos nosos proxectos políticos, co fin de que a situación en a veciñanza de Ribeira non se merece continuar padecendo a actual situación. O momento non é fácil, nin económicamente nin socialmente, pero si é un momento da responsabilidade de ser valentes e de actuar. Sería inexcusable agochar a cabeza agora e mirar para outra parte. A ciudadanía elixeunos para tomar decisións en momentos difíciles como o actual, en base a uns principios ou en beneficio de Ribeira. Por riba de intereses particulares que tenden a deixar pasar o tempo para lograr maior rédito electoral a conta do sacrificio de todo un concello. Exiximos o responsable convencidos de que facemos o correcto. Facémolo en beneficio do noso concello e dos veciños e veciñas que no seu día nos outorgaron unha amplia maioría que hoxe imos a representar a través desta moción. Parte dos motivos que nos levan a dar este paso son os seguintes. Ribeira, na actualidade, ten un alcalde que no seu momento non obtivo o apoio maioritario das urnas. Unha debilidade que quedou de manifesta nos últimos plenos, onde o rexedor nin sequera contaba co apoio de todos os membros do seu goberno. Ao longo de que vai do mandato non se mantivo coa oposición un mínimo de diálogo para chegar a acordos, convocáronse plenos con ordes de día sin previamente ter consensuado cos membros do equipo de goberno. Non se lle está dando unha atención adecuada aos veciños. Non hai seguimento adecuado das obras que se realizan. Non hai control de gasto, nomeamente. O acordo da moción de censura propón un proxecto sólido de futuro necesario para Ribeira. Este acordo que alcanzamos vai máis alá das siglas e dos dous intereses propios de cada grupo. Aparca calquer diferencia ideolóxica ou personal e fórxase cun sentido de responsabilidade cos veciños e veciñas do noso concello. O acordo basease nuns planes programáticos que todos consideramos indispensables para asegurar o desenvolvemento social e económico. A folla de ruta que seguiremos será amarcada polo cumprimento do contido dos nosos programas electorales. Estamos legitimados e legitimadas para gobernar e estamos motivados e motivados para asumir esa labor, porque esa é a nosa responsabilidade ante a veciñanza. Dentro da regulación legal establecida e facendo uso das ferramentas democráticas dun Estado constitucional, os 14 concelleiros asinantes desta moción acordan dar unha resposta contundente e ampla demanda ciudadana de cambio de xestión e de rumbo acrecentada nas últimas datas. Asimismo, de consenso entre todos, concelleiros asinantes desta moción de censura, propoñemos como candidata da alcaldía a doña María José San Pedro Fernández. A alcaldía a doña María José San Pedro Fernández, que acepta de forma expresa ser a alcaldesa do equipo de goberno, que de prosperar esta moción de censura se conformará a partir de agora e con que se traballará para desenvolver unha acción de goberno froita do diálogo, o debate, o respeto e a confrontación de ideas para chegar a acordos. Un programa centrado no desenvolvemento económico, na mellora dos servizos públicos, no fomento das nosas tradicións, no desenvolvemento rural e na protección social, na igualdade de oportunidades e na transparencia do noso concello.
A teor do expósito e de conformidade co disposto no artículo 197 da Lei Orgánica 585 do 19 de xuño de régimen electoral xeral modificada pola Lei Orgánica 1999 do 21 de abril, preséntase esta moción de censura contra don Luis Pérez Barral, actual alcalde do Concello de Ribeira.